O Concello de Vilagarcía puxo en marcha a campaña Son da Casa, un programa de medidas para a reactivación do tecido económico da vila no que participan todos os sectores. Agora, os vendedores da Praza de Abastos deciden retirarse e non formar parte desta campaña. O motivo é a decisión do goberno local de trasladar o mercado ambulante ao Parque da Xunqueira. Nós vamos defender e loitar por o que o mercadillo siga donde naceu, donde nosos avós, porque está aquí desde o 1929, donde nosos avós o viron nacer, os nosos pais o viron crecer, conjuntamente con toda a hostelería e o comercio da arredor e de todo Vilagarcía, donde hai máis de 300 familias que viven del e máis da praza, e pensamos que sería unha aberración quitalo dai e levalo para a Xunqueira. Os comerciantes consideran que esta decisión suporía a desaparición do mercado ambulante e da Praza de Abastos. Se alimenta unha cousa da outra, tanto mesmo falamos cos comercios daqui arredor e así, eles din, sacan o mercado daqui, e así, e nos morremos, acabamos pechando todos, porque quen ven aquí a pasear ou así? Os días de mercado non hai máis que ver o sábado pasado que foi que deixaron poñer o mercadillo aí como estaba Vilagarcía, como estaba a zona, como estaban os comercios, a hostelería de por aquí. Os días que non hai mercadillo estamos todos así, prácticamente pouco máis que o que se ve hoxe en día aquí. Hai uns días, os vendedores da praza asistiron como invitados a unha reunión entre o Concello e os vendedores ambulantes. Os praceiros mostraron o seu malestar polo trato que aseguran recibiron por parte do goberno local. En ningún momento poden abrir a boca. Cando quixen facer algún comentario se me aplacou, me dixeron oye, que sepáis que o Concello en este momento non ten obligación de manter a praza aberta, como amenazando. E dixen, bueno, pois se hasta aquí chegamos, desta boca non sale máis nada. Se en ese plan de diálogo que non. Os vendedores tiveron unha reunión esta mañá na que decidiron comezar a mobilizarse para que o Concello comece a negociar con eles e atenda as súas peticións. Mañá ás 12, todos os parceiros, vendedores e comerciantes de Alexandre Bóveda sairán á rúa para facer unha pitada. E o mércores desplazaranse dende a praza ata o Concello para que a veciñanza coñeza a súa situación.